Boa tarde novamente. Boa tarde. Buenas tardes. Boa tarde, boa tarde. Tarde boa e vamos comezando cuando dispoña o noso hospedador, Rubén. Témolo aí. E podemos comezar con as frases ou falsos amigos. Me vi en un apuro. También dicemos en castellano en un aprieto. Vime nun aperto. Se estivésemos a escrever na forma internacional da lingua en portugués común, o i de vi non tería o til de nasalidade, que alí é ocioso porque non pronunciamos dous m's nun un só. Vime nun aperto, vime nun aperto, non ten problemas, non temos timbres abertos e, por tanto, vamos ir para a segunda. Dous, tasan e alquilan departamentos. Taxan, aquí taxan, o x soa como sibilante palatal e alugan, e alugan, e alugan apartamentos. Como dixemos noutra oportunidade, apartamento é un vocábulo que existe desde a Idade Media que aparece nas cantigas, eh? Inda que ás veces para nós teña un saibo moderno e urbano, é un vocábulo sumamente arcaico. Existe o departamento de aguas correntes, por caso, pero a morada é o apartamento. E vamos para a tres. Ah, pero non pronunciamos aínda. Estamos taxan xuntos, taxan e alugan apartamentos. Taxan e alugan apartamentos. Supoño que co microfone apagado terán pronunciado. Vamos a tres agora. Tres. Trágalo de una vez. De una vez é unha locución adverbial castellana sumamente característica, que en galego é máis breve porque ten dúas sílabas. De vez é exactamente o mesmo definitiva e terminantemente que de una vez. Pero a diferenza está, como xa ten dito tal vez, supoño, non sei se foi, ah, no, foi no radio, non ten nada que ver, a palabra castellana tragar é pasar a comida pola garganta. É a forma xenérica de dicer esa función. En tanto que tragar en galego existe tamén, pero non é o mesmo. Pasar a comida pola gorxa, pola garganta, é engulir, engulir. Tragar existe tamén, pero é engulir vorazmente, devorar. Unha grande diferenza. Aquí, por tanto, vamos por engolio de vez, engolio de vez. En portugués dirían o aberto, pero isto é antigo, como na época de Camões era con o imperativo e con o radical, sí, fechada. Engolio de vez. E o Z final, mesmo aqueles que no galego medio e oriental pronuncian o Z do castellano, como final de palabra sempre é sibilante. De vez, de vez. Agora vamos dizer xuntos. Engoleu de vez. E podemos pasar para a cuatro. Que aquí volar en alfombra da vértigo. Vertixe. Se pudésemos, certamente daría. Sobre todo para min porque teño vertixe. Voar en tapete, aquí non temos, inda que tamén existe a alfombra, alcatifa, vocábulos de orixe arábigo, pero a forma máis común en galego procede do norte, é de orixe latina, románica. Voar en tapete dá vertixe. Non é proparoxítono como vértigo, senón é vertixe paroxítono. E o M final escrevémolo, pero non se pronuncia en galego. E agora vamos dicer, de acordo coa fonética que temos na terceira liña, voar en tapete dá vertixe. Voar en tapete dá vertixe. 5. 5, e No, entonces? que decía? Perdón, quen preguntaba algo? Alguén preguntou? Pode ser, digan. E entonces, que te decía? E logo, ese e logo demostra claramente como logo que é coirmán del luego castellano, verdadeiramente significa outra cousa o que significaba alá lonxe há moito tempo. E entonces, e logo, logo e ten o o aberto, logo e logo, que che dicía? Che non existe en portugués, porque o galego aínda distingue o te, obxecto directo, de o te, obxecto indirecto. O indirecto é che, o directo, o obxecto directo é te. Parece unha gramatiquice, pero digamos simplesmente que isto apréndese como aprenden os pequenos a falar sen pasar pola gramática <laughs> previamente. E vamos pronunciar. E logo, que che dicía? 6. Pasamos a 6. Despiértenme a las 8. Estou nun hotel viaxando. Quen gosta de viaxar, gosta de viaxar. Aquí, cuando un ten de ser tirado do letargo nocturno ou da sesta, neses casos é despertar ou espertar, con D ou sen D inicial. As dúas. Eu sempre prefiro a forma con vogal, pero depende da palabra que precede, sendo unha lingua tan vocálica. Así que aquí tamén temos na tradución desperten ou espérteme, aquí dous M non se xeminan, eh? Non se duplican. Espérteme ás 8. Espérteme ás 8. Ou espérteme ás 8. Xuntos. Espérteme ás 8. Espérteme ás 8. Non tan <laughs> delongadamente, demoradamente como estou a facelo agora, pero, en fin. Vamos á sétima. E na sétima, aquí a fraseoloxía do combate, puxilístico ou bélico ou de cualquier tipo que sexa, e non se libran los combates, sino trábanse os combates. Por tanto, aquí, quer, que é o único timbre aberto que temos, quer trabar o combate. Non o puxen porque o combate xa sabemos que ese son todos fechados, átonos soan u. Quer trabar o combate. Quer trabar o combate. Xuntos. Quer trabar o combate. E vamos para 8. 8. Por eso. Hablemos de colores. Falemos, falar, non temos problema. Xa dixemos vez pasada que na lingua coloquial, cuando estamos a falar na rúa, non cuando estamos a escriber, é unha diferenza importante. Todos nós sabemos ben como debemos escrever porque todos temos ido á escola. Pero é difícil ás veces reflectir por escrito a lingua oral da cual costumamos non ter clara conciencia. É interesante. Na lingua coloquial, falar de en galego significa directamente murmurar, falar mal. Falar de cores, falando coloquialmente cara a cara,. Sería como estar a murmurar das cores, cousa que non ten sentido. Pero supoñamos, falamos deses amigos. Falamos deses amigos significa, implica falar mal. Falar en é o mesmo que hablar sobre. É a forma máis obxectiva e neutra de un predicativo. E falar con é ter un flerte, namorar, namoricar, cortexar. Falar con é ter un noivado na lingua oral coloquial. Aquí temos, por tanto, hablemos de colores, falemos en cores, falemos en cores. E digámoslo xunto, falemos en cores. E hoxe vamos falar en cores. E a nona, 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 nona. Vamos para 9. 9. Es un cuento verde. Aquí hai unha mudanza clara nunha lingua. As linguas son microcosmos. E o que en castellano se dice cuento verde, cuento picaresco, cuento psicalíptico ou erótico ou que fose, implica a idea de verdor xuvenil que paradoxalmente ás veces se atribúe aos viejos verdes, que queren ser mozos. Aquí o galego é máis arcaico e o portugués é máis arcaico, e tal cual aparece por caso nas linguas neocélticas, iso erótico é vermello, é un conto vermello. E digámoslo xuntos, é un conto vermello. É un conto vermello. E pasamos para 10. 10. Sirvo yo ou sirves tú? O verbo servir é eu sirvo, tú serves, ele ou ela serve, nós servimos, vós servís ou servides, eles ou elas serven. Tres formas teñen no tema radical un é aberto, que no infinitivo é átono, servir, servir é da terceira, moi ben, servir, servir, escríbese un e, algúns poden escuitar sirvir por metafonía, pero a primeira é con i. Sirvo eu ou serves tú. E tú en castellano leva o acento ortográfico, na lingua nosa propiamente non o leva. Vamos dizer xuntos. Sirvo eu ou serves tú? Aquí é importante porque axuda a practicar a pronuncia. Sirvo eu ou serves tú? Sirvo eu ou serves tú? 11. E aquí esta continúa na duodécima, é unha só. Isto non o temos dado. Eu ás veces penso, alguén se quere informar. Isto é un absurdo, non? El bacalao llenó, o bacalhau preencheu, encher es llenar. Pero preencher é encher formularios. A 12 vamos, o bacalhau preencheu, a 12, 12. Los papeles de inmigración. Os papéis de inmigración. Aquí na pronuncia fonética, non fonolóxica, os papéis de inmigración. Os papéis de inmigración, e dicendo todo xunto, diríamos, a ver se o lembran, o bacalhau preencheu os papéis de inmigración. Os papéis de inmigración. Perfecto. Xa temos concluído cos falsos amigos deste sábado. Vamos para a parte seguinte, que compreende as cuadras ou tercetos que Rosalía copilou do saber popular, tomando, facendo pé neles para desenvolver os seus cantares. Aquel como chave miudiño, como miudiño chave, pola banda de Laíño, pola banda del Estrove. A tradución é obvia, pero vamos dala igualmente. Como llueve menudito, como garúa, como menudito llueve por el lado de Laíño, por el lado del Estrove. Como chave miudiño, como miudiño chave, pola banda de Laíño, pola banda del Estrove. A outra diferente, que é outro, que encabeza outro poema de Rosalía, Miña Santa Margarida, miña Margarida Santa, tendes a casa no monte onde o pasariño canta. Pasariño ou paxariño é máis frecuente. Esta é a forma máis correcta normativamente. Oh, mi Santa Margarita, oh, mi Margarita Santa, tenéis la casa en el monte donde el pajarillo canta. Está claro? E vamos para a seguinte, que é un terceto, que é importante porque ten moito conteúdo sociolóxico. Aquí hai unha rapariga que se lamenta, Laia, de ser cualificada de montañesa, porque os montañeses, os que están nos Ancares ou lugares isolados, eran os que máis mantiñan a tradición, pero eran menosprezados polos dos vales, a xente máis romanizada, máis supostamente posta ao día, en que é forma propia ben galega de por inda que, en que che son montañesa, en que che son da montaña, en que che son non me pesa. Aquí temos son por o que yo soy, que é unha forma arcaizante, directamente a forma latina, sum, ego sum. Che, aquí temos o che, que é o obxecto indirecto da preposición átona de segunda persoa. Aunque soy de la montaña, aunque te soy de la montaña, aunque te soy, no me pesa. Aquí a tradución querería dar a literaria, pero non resulta tan fácil. O importante é saber que ese che é o que marca a presenza do interlocutor, chamado dativo de interés, non vén ao caso. Pasemos para o seguinte, porque temos bastante material hoxe. Aquí temos esta cousa que pode ser interesante con la ferretería. Estamos a falar por telefone. Falando por telefone, o primeiro co que topamos é a tradución de ferretería, que en castellano dícese nunha palabra só, ferretería, onde se venden ferretes. O que eran os ferretes? Bon, sabemos que eran cousas de ferro, ou así, digamos, metálicas. Hola, hablo con la ferretería. Aló, aló, aquí é o galicismo, normalmente por teléfono é bastante frecuente. Hola, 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 sin H, é cuando é un diálogo cara a cara. Falo coa de Ferraxes, falo coa de Ferraxes, falo coa casa de Ferraxes. Sí, que se le ofrece? Lembren aquilo de que a resposta normalmente repete o verbo se a frase é breve e ás veces se non se pon atención simplemente é o mesmo. Ou iso tamén. É o que precisa. Que rango de tornillos tiene? Que variedade de parafusos ten? Que variedade de parafusos? Parafusos e torcas. Eh? Hai miles, pero miles en castellano é o plural de mil. En galego o plural de mil non existe. Sustitúise por milleiros ou millares. Eh? Hai miles. ¿Para qué los quiere? Há millares. Para que os quer? Para que os quer? Para que os quer? Disculpe, para muebles de madeira. Excuse, para móveis de madeira. Excuse, para móveis, sempre que temos un acento agudo sobre un O ou E, eses O ou E abertos son. Venga y lo hablamos, hai muchos. Veña e falemos, son moitos. Sí, va ser lo mejor. É, vai ser o mellor. É, vai ser o mellor. A ver, seguimos. E xa entramos en materia. A ver. Moi ben. Pasamos e falemos a cores. De cores falamos xa antes, non? E agora continuamos. Aquí temos as cores nas culturas e as bandeiras de tres cores. Lembren sempre que aquí estamos a falar o noso intuito último, o propósito é ver probar o inconsciente que existe nas linguas. Aquí hablamos das linguas indoeuropeas, das quais facen parte todas as europeas en xeral, quase todas, algún o persa, as linguas da India derivadas do sánscrito, etc. Cada cultura segmenta o espectro cromático ao seu xeito. Fora o amarelo no punto medio, na gama das cores non há categoría obrigada, tal vez con a excepción do trecho variábel do vermello, cor do sangue, cuxo nome está en todas as linguas. Non existe unha lingua no mundo, no recanto máis isolado, no australiano, nos, que sei eu, pigmeus na África, que se supuñan que estaban isolados, que non teñan unha cor para o vermello. Cinxirmei, me ceñiré ás linguas indoeuropeas. Nelas é basilar, es básico, o sistema trial de branco, vermello e azul. Como vemos, antes víramos que tiñamos tres cores na natureza: azul, amarelo e vermello. Pero culturalmente nas linguas indoeuropeas temos branco, vermello e azul. O branco usurpa, se queren, sustitui o amarelo. É perspectiva natural que azul e vermello figuren as cores quentes e frías. Mas aquí o albo branco, quer dizer, parece usurpar o lugar do amarelo, conforme o dito das cores primarias. No trifuncionalismo de Dumézil, o branco é dos sabios e soberanos. Os que saben deben guiar, os xulgados guías sabios. O vermello é cor da forza, dantes e hoxe, que é talvez máis antigo que o albo. En todas as culturas há dominadores, mas non todas teñen a guía dos ditos chamados sabios. O azul é a terceira función, a da masa do pobo que cría riqueza e está inconscientemente afastado do goberno. Iso foi ultrapasado pola historia, pero estamos a falar do que está no inconsciente. Na India, a cor tiña competidoras, a cor azul tiña competidoras noutras cores escuras e frías, mas ao cabo decantouse no azul. Son os chamados Varna, que significa cores da India, das tres clases sociais: sacerdotes letrados, brahmanes, guerreiros, chatrias e artesáns labradores, que eran os Vaisya. Aí non, agora modernamente apareceron os parias, que son unha cuarta categoría, pero iso é da India moderna. Son tardos. Para ver a vixencia deste arquetipo inconcio, inconcio é inconsciente, por mor da brevidade, existe a forma é correcta, chega un percurso, basta un recorrido polas bandeiras dos estados de linguas indoeuropeas. As máis teñen tres cores, branco de sabios, vermello de guerreiros e azul de produtores da riqueza sen gobernar. Quase todas nacen no tempo moderno, excluindo, por tanto, inercia tradicional. Son frutos do arquetipo que continúa a rexer. Son frutos, lo digo en castellano, de un arquetipo inconsciente que continúa ejerciendo influencia en nosotros, a gobernar. Só a danesa, a da Dinamarca actual, é antiga, medieval. As outras escandinavas fixéronse con variación de cores a partir da danesa. A forma lá, antiga, das bandeiras na Idade Media era dos pendóns, un rectángulo verticalizado, non deitado como agora as bandeiras. Na Revolución Francesa improvisáronse atando os pendóns en lanzas, ficando deitados. Así, as cruces latinas das nórdicas, que todas teñen unha cruz latina, fican deitadas nas bandeiras. Dantes dominaban os pendóns brancos, a notar o peso da igrexa medieval. Igrexa aquí non ten o valor etimolóxico de comunidade dos crentes, que é o que significa eclesia no grego helénico, si o de hierarquía, corporación daqueles definidos como sabios polo conxunto nunha determinada época. E aquí embaixo temos esas tres cores. Pero vamos ver cual é a primeira que aparece en tempos modernos. En 1606 produciuse a primeira Union Flag, máis coñecida como Union Jack. Primeira a unir as tres cores foi a Union Jack británica de 1606, que uniu a inglesa, que era branca e cruz vermella de San Xorxe, a primeira que aparece nas figuras, con a escocesa azul e cruz de Santander branca, a segunda. Daí a mistura en 1606, esa Union Flag ou Union Jack non é exactamente a actual. A actual produciuse en 1801, cando foi disolto o Parlamento irlandés. O Parlamento irlandés funcionaba cos invasores que someteran a populación nativa no decurso de mil anos, desde século XI até ese momento. E por que suprimiron o Parlamento irlandés? Xustamente porque estaban comezando as exixencias democráticas. Teñan en conta de que os británicos xa fixeran a súa revolución decapitando a Carlos I. Nese momento houbo unha coexistencia entre o Parlamento británico, onde os ingleses eran a inmensa maioría, e nese momento entón a bandeira irlandesa, que era semellante á española antiga, que era igual tamén con unha cruz de Sant André vermella, pero a española era con aspas. E aquí temos a quinta, que é a actual británica, do Reino Unido. A norteamericana reflecte ben a pulsión inconsciente. Nas barras albas e rubras vermellas nota o mito da unión das dúas primeiras funcións dumesilianas. Hai un mito indoeuropeo que fala da batalla dos deuses. Iso está moi ben claro nas mitoloxías escandinava e céltica tamén, menos coñecida a céltica. O azul do pobo é acréscimo. Ha pegado na norteamericana secundariamente. Saben ben? Teñen as barras brancas e albas. E o azul indica precisamente esa guerra dos deuses que estala polo desexo da terceira función por ter parte na sociedade divina. Esa guerra mítica acababa en armisticio, cruzamento de reféns e, por tanto, nunha especie de pacto social. No azul, a masa popular gobernada figura nos Estados da Unión. A bandeira prima primeirísima en ese cuartel tiña a Union Jack, a identidade nacional tardaba en nacer. Pero depois, inmediatamente, o que vai haber aquí no cuartel da segunda, que é a norteamericana, tiñan as estrelas nun círculo. Cando creceu o número dos estados, finalmente tiveron de pola como temos aquí. As cores nas culturas. A tricolor francesa, aquí a primeira é a de Dinamarca, a única medieval. A tricolor francesa explicouse polo azul dos capetos, que nun xesto popular identificáronse co azul. O branco do antigo rexime, incontestado poder medieval da Igrexa, lembren que antigamente as bandeiras tiñan fondo branco todas, aquí estamos a falar da que emerxe na Revolución Francesa, e vermello revolucionario, ao cabo enerxía, sobre todo guerreiro. No fundo, o azul era do Estado chan, que abranxía burgueses e proletarios. Aínda non se distinguiran, non había problema na Revolución Francesa, eran o poder do capital o que comezou a exercer influencia. Vermello do exército revolucionario, iso era obvio, era consciente, e branco nese momento das luces enciclopédicas porque xa había os tempos modernos puxeran en entredito o saber das igrexas. Teñen as tres cores as bandeiras de Rusia, dos eslavos do sur, os antigos yugoslavos, que agora son Croacia, Eslovenia, Serbia, Macedonia, Montenegro, etc. Chequia, Islandia, Noruega, Holanda, Chile, Cuba, Dominicana, Paraguai, Filipinas e un longo etcétera, todas con historias interesantes que excederían o limite deste espazo. Pero vamos referírmonos a continuación, se temos 5 ou 6 minutos, á diferenza entre a tricolor francesa e a tricolor italiana. Ah, non temos tempo diso. Vamos. Ah, que aconteceu? Démola mal. Vamos ver antes isto outro. A Unión Europea naceu da Comunidade do Carbón e do Aço, del carbón e del acero. O cariz económico roborouse no paso seguinte, o mercado común europeu, que tentou virarse nos Estados Unidos de Europa, que intentou transformarse en los Estados Unidos de Europa. Cedo, temprano, se viu non haber estadistas de visión e programa claros para a nova Constitución. Quer dizer, es decir, non ter sabios que a guiasen, nin a forza necesaria para soster os seus intuitos, propósitos. A falta de visión e forza reflete na súa bandeira, un cuadro azul similar ao cuartel azul das vellas bandeiras dos Estados Unidos de América, de estrelas en círculo, sen barras, logo, sen as outras dúas cores, é a divisa dos comerciantes burgueses a termos históricos, sós, sen a compañía dos que saiban exercer a soberanía e dos que posan aplicar con forza o dereito positivo. Isto é para advogados. Similar ao cuartel da norteamericana, mas diversa na cor das estrelas, cá, acá, amarelas en vez de albas brancas. A substitución pode dicerse que é estética e a estética pertence á esfera do inconsciente. Aínda temos 5 minutiños e aquí podemos ver precisamente iso, bandeira dunha cor. Esta vella bandeira norteamericana é dun museo, por iso ten esas cores apagadas, porque é unha de tela posta nunha vitrina. Se pudésemos ter outra, pero vexan que a bandeira da Unión Europea é similar ao cuartel das antigas bandeiras norteamericanas. Fáltalle o branco e fáltalle o vermello. As estrelas son amarelas, teñen a cor da alegría, o que nota ser a bandeira de burgueses satisfeitos. Proxecta o inconsciente dos satisfeitos, mas que, a pesar da satisfacción, senten non teren bússola, sienten no tener ellos brújula, nin enerxía para atingir o grau, el grado de grandes estados. Mas talvez algo ande a mudar. O crecer constante dos membros xa non se acompaña co número das estrelas. O que surxirá aínda está oculto. Temos 3 minutos máis e quero asinalar, deixao iso porque non vamos poder velo con espazo suficiente. Volve para a anterior. Quería aclarar un pouquiño. O que quero aclarar, que cando falamos destes temas que tanto tocan os preconceitos de natureza política, estamos a falar do inconsciente, non falamos de ningún programa político en absoluto, senón daquilo que como ciencia infusa está presente dentro das linguas que falamos. Iso exerce un poder sobre nós do cual deberíamos, tal vez, libertarnos ou non. Iso non vén ao caso agora, porque xulgalo non é o que estamos a facer. O que estamos a facer é facer unha psicanálise do inconsciente para depois poder tomar as decisións que correspondan. Digamos, dixemos antes que os británicos decapitaron un rei antes que os franceses. Daí o poder do Parlamento británico. E daí tamén que os Tories, sí, o Partido Conservador ten por cor distintiva a gravata azul. Como verán, dunha forma, dun xeito sumamente paulatino, o chamado Reino Unido foi progredindo. Se temos simpatía, non temos simpatía por Gran Bretaña, non deberíamos de ter nin simpatía nin antipatía. Admirar o que é bon en cualquier cultura humana e se somos adversarios para aprender deles. Está claro, eu gosto moito de Shakespeare e de Jane Austen, iso non significa que tal vez non deban <laughs> devolver as illas, pero ou libertar a Irlanda do Norte. En niso estou absolutamente de acordo, pero estou a dar unha opinión que prácticamente non correspondía a que dese, porque tinxiría estes desenvolvimentos dunha cor que non quero ter. Supoño que estamos acabando e na próxima falaremos da tricolor italiana, da argentina e da española se temos tempo. E se teñen o texto, poderán lelo a modiño para comprobar como verdadeiramente isto correspóndese con arquetipos do inconsciente colectivo lingüístico, non doutra natureza. Del norte de Irlanda, no de Irlanda del Norte. Del norte de Irlanda. Irlanda es una sola. Estás absolutamente no certo. Estaba.